Aquí chega Soltando Estacha, o programa resumo da Liga Galega de Traiñeiras Trofeo Xunta de Galicia. A quinta fin de semana de competición da temporada abriuse o sábado 26 de xullo en Ferrol, dobre cita, Liga B e Liga Femenina. O Fortevento obrigou a cambiar o formato das regatas e celebráronse dúas contrarreloxos. Na mesma quenda partiron as 5 embarcacións da Liga B. En xogo, a primeira edición da Bandeira de Traiñeiras, a Autoridade Portuaria de Ferrol San Cibrao. Cuarta e penúltima xornada da segunda división masculina. Contrarreloxo a 4 longos. Salgado Perillo, a primeira en saír, chegaba a segunda Cea Boga, con Bueu Simei B botándose en riba. Chapela Uofco B situábase momentáneamente con mellor tempo, un rexistro que rebaixou Puebla, e todas as referencias esnaquizaron a sus anfitrións, a invicta Cabana Ferrol, que se gañaba faríase co título da Liga B de xeito matemático. Remataba Bueu, despois de ter adiantado a Salgado Perillo, que a súa vez estivo a pique de ser alcanzado por Chapela, e a Cabana concluiu o seu recital por diante de Puebla. Día redondo para os locais, quedáronse coa súa bandeira e ante a súa afección festexaron o título e, polo tanto, o ascenso á Liga A. Salimos a por la bandera sabiendo que Ferrol puede ser superior a nosotros, pero da igual, quisimos intentar agarrar un trapo, intentar afianzarnos a la segunda posición, intentar pelear con Puebla y sobre todo intentar que Bueu no nos cogiera para mantener nuestra tercera posición en la liga. Es muy buena pregunta porque nosotros la contrarreloj los años pasados no era nuestro punto fuerte, pero este año la trinera salió, se notó una muy buena salida y después ya nos fuimos en regata todo el rato. Tuvimos sensaciones parecidas a entrenos en Chapela con mismas situaciones de más revuelto, viento y muy bien nos adaptamos a ellas. Estamos terceros, pero así como la semana pasada no había esas sensaciones dentro del barco que tenemos ahora, creemos que mañana en Bueu podemos dar mucha guerra e intentar pelear por algo. E non contábamos con quitar o título, viñamos a remar, queríamos gañar a bandeira. Tiñamos dúbidas despois do día complicado que foi en Perillo de poder ter algunha ansiedade con respecto a poder gañar a regata da casa e que despois non nos pasáramos no primeiro longo, pero sí, a verdade é que moi ben, fomos pouco a pouco, quitándolles minutos, a verdade é que sí, levamos unha sorpresa con respecto a Bueu, que non sabíamos, enterámonos ao final de que sí que había gañado a Pobre. Contábamos con acabar a tempada, que ninguén se lesionase, e bueno, coller experiencia, que os rapaces, a xente máis nova, que coller experiencia e ir facendo, pero non chegar a estos resultados. Mais aparte, aínda o dicíamos desta última vez, que cada vez vai un pouco a mellor. Quero dicir, ao principio a diferencia con a Pobra non era tanta, agora cada vez vaise sendo máis distanciada e iso dache unha tranquilidade. Mañán vamos a intentar sair tamén a facer o mellor tempo, pero a nosa regata non vamos a mirar para ningún rival e coa tranquilidade de ter os deberes feitos. Tempos da bandeira Autoridade Portuaria de Ferrol San Cibrao, a Cabana venceu como anfitrioa cun minuto de vantaxe respecto a Puebla e certificou o título da Liga B a falta dunha xornada. Moito público no porto de Curuxeiras e a acción volvía a auga coa novena bandeira femenina Cidade de Ferrol, sétimo memorial Miguel de Runs Criado. A sétima xornada da Liga das Mulleres dividiuse en dúas quendas, 5 embarcacións en cada unha das series e 4 longos por diante. Castropol marcou un mellor tempo que Rianxo na primeira Cea Boga, pero non na segunda. Batía ambas cesantes Bueu. E a máis rápida de todas nesta virada foi a Cabana Ferrol. Cabo da Cruz cedía 10 segundos respecto aos locais. Contrarreloxo complicada co mar picado, fíxose longa a Castropol e tamén a Rianxo, a quen lle metía a proa cesantes Bueu. A Cabana non puido anotarse a quenda porque abateu cabo por 25 centésimas. Emocionante primeira serie, na segunda comparecían as 5 primeiras na clasificación xeral. As traiñeiras da Liga Femenina xa lles tocara remar contra o crono esta temporada en Mugardos, tamén na ría de Ferrol. Salgado Perillo no color da regata e a empatada a tempo con Mecos. 8 segundos menos levaba a Megrove.
I no duelo por la victòria, Tirán Pereira manejava 4 segundos de vantaxe sobre a líder Chapela Wofco. A penalización por non coller estacha custolla Salgado Perillo quedar por detrás de Mecos. Tirán adiantou a Megrove e Chapela non puido co tempo das moañesas. Segunda posición en Ferrol pras líderes. E tal como acontecera na contrarreloxo de Mugardos, victoria de Tirán Pereira, esta vez na homenaxe a Miguel de Luns Criado. Sí, la verdad es que las contrarrelojes se nos dan bastante bien, conseguimos siempre sacar lo mejor de nosotras cuando vamos en solitario. Lo importante, pues intentar transmitir esta remada en los días que vayamos los 4 equipos. Nos centramos muchísimo en conseguir sacar nuestras remadas, ir haciendo lo nuestro, y después nos fueron cantando un poco los tiempos y bueno, dijimos venga, seguimos apretando, vamos con todo y a ver qué sale. Estaba un poco complicado, pero creo que conseguimos adaptarnos bastante bien, cosa que en las otras regatas, sobre todo estas últimas 2 semanas, no lo conseguimos hacer. Y bueno, bastante bien, se vio hoy y estamos bastante contentas con el resultado. Vamos a apretar lo máximo que podamos, ponerle las cosas difíciles, y si podemos pelear por ella no vamos a dudar en hacerlo. Sí, yo creo que sí, que al final bueno, salimos confiadas en que podíamos hacerlo, en pelear, que al final en casa pues siempre se rema mejor. Y nada, contentas con el resultado y de aquí para arriba. Sí, por ahora las regatas que han sido contrarreloj, esta y la de Mugardos y tal, pues nos han salido bastante bien. También cuando las condiciones están peor de viento y de mar, también parece que se nos da mejor. Y nada, pues a ver si tocan más regatas así, que nos favorezcan, y a seguir creciendo como equipo, que somos muy jóvenes y que nos queda mucho por pelear. Podríamos ir mejor, queremos ir a por más. Y nada, pero ir contentas con el resultado y a seguir recortando puntos, a seguir hacia arriba y eso. Resultados da bandeira femenina Cidade de Ferrol: primeira Tirán, segunda Chapela, terceira Megrove, cuarta Cabo e quinta a Cabana. Na xeral, Tirán achégase a Chapela, as moañesas sitúanse a 2 puntos das defensoras do título. A fin de semana de traiñeiras, na Liga das Nosas Rigas completouse o domingo en Bueu. En Augas do Morrazo compartiron escenario as 2 competicións masculinas do Trofeo Xunta de Galicia. Para a Liga B era a súa quinta e última xornada, unha clausura do curso a que se chegou cun campeón matemático. A Cabana Ferrol deixara o título sentenciado na véspera, na súa casa, e na ría de Pontevedra buscaba pechar o calendario cun pleno de vitorias. Primeira edición da bandeira Praia de Pescadoira, e as 5 embarcacións participantes soltaban estacha en 2 quendas lanzadas. Regata retransmitida pola segunda canle da Televisión de Galicia, imaxes espectaculares. Exercía de anfitrioa a filial de Bueu Ximei. Se distanciou dende o primeiro longo da súa compañeira de serie, de Salgado Perillo. A Liga B desta temporada será recordada como a do dominio absoluto da Cabana. Os ferroláns non se relaxaron o día despois de celebrar o título e en todas as ciabogas viraron por diante de Chapela Wofco B. Moi sólida a tripulación de Albatros, que tuviera como principal adversaria nas anteriores bandeiras a Puebla, pero esta vez os da Pobra do Caramiñal remaron case en do principio na terceira posición. A Cabana ya en cada parcial ampliando as diferenzas. Chegadas bollas de meta da filial de Bueu Ximei, gañadora da primeira serie na bandeira organizada polo seu club. A seguinte en concluir era Salgado Perillo, a quen por pouco caza a Cabana Ferrol, pleno de victorias. Para os campións da Liga, 5 de 5 para Albatros, temporada perfecta. Segundo posto para a filial de Chapela Wofco, o seu mellor resultado do ano, porque ata esta bandeira sempre fixera a terceira. Unha posición que esta vez correspondeu a Puebla. Así finalizou a temporada na Liga B. A bandeira Praia de Pescadoira recolleu un Adrián Calvo, o patrón de tan só 15 anos da Cabana, un equipo que a vindeira campaña estará na Liga A. Tempos en Bueu, triunfo ferrolán con 18 segundos sobre Chapela e 30 respecto a Puebla. Na xeral definitiva, primeira Cabana, segunda Puebla, terceira Chapela, cuarta Bueu e quinta Salgado Perillo. En marcha a primeira serie da 30ª bandeira Concello de Bueu. Toda unha clásica nesta ocasión, exercendo de sexta xornada da Liga A. As primeiras quendas foron lanzadas. O equipo local, Bueu Ximei, remaba na segunda. Mugardos impuxo o seu ritmo ante a filial de Cabo da Cruz e cesante Rodavigo. A Besta Ruza estaba protagonizando a
a súa mellor regata do curso. Cruzábanse as 7 traiñeiras en liza. Na segunda serie encabezabas Bueu Simei por detrás dos locais. Mecos e Urme estiveron prácticamente a par ata o terceiro longo, e que non tivo o seu mellor día foi Narón. Último parcial de Mugardos. Deron todos os seus remeiros para buscar algo máis que gañar a súa quenda. A filial de Cabo entraba por diante de cesante Rodavigo. E a vista de Paxaro contemplamos os últimos metros de Bueu Simei. Gran actuación da Marusía no seu campo de regatas. Clasificouse cuarta na bandeira. Urme levouse o man a man con Mecos. Moi regular dende o inicio do calendario no conxunto de Muros e Esteirana. Mentres que Narón echou a súa serie e, ao igual que Mecos, marcou peor tempo que Mugardos. Activábase a quenda de honra e unha xornada máis Chapela Uofco poñía en xogo a súa condición de invicta. A área longa remaba escoltada polos dous equipos do Concello de Moaña, San Bertolomeu Bersi e Tirán Pereira. Completaba a serie Castropol. Como ven sendo habitual esta temporada, Chapela saiu a por todas no primeiro longo, a coller vantaxe para despois administrala. Tirán socedía 2 segundos na primeira ceaboga e era que máis aguantaba o tipo, porque Meira e Castropol xa cedían demasiado para soñar coa vitoria. Reeditábase o pulso entre Chapela e Tirán da anterior xornada. O redondeláns volveron saber xestionar a presión que lle meteron os moañeses. 4 segundos de vantaxe no segundo longo, 6 no terceiro e 7 na chegada a meta. Sexto triunfo da temporada de Chapela Uofco. Atravesado o ecuador do calendario, os veretes continúan invictos. A segunda posición de Tirán tivo como premio empatar a puntos na xeral cos seus veciños de San Bertolomeu. Está que arde o duelo pola segunda posición entre as dúas traiñeiras moañesas. Decepción nos tercos e tamén en Castropol. Os asturianos non puideron co tempo de Bueu Simei e a Maruxía iguala na xeral coa Ría de Leo. A bandeira Concello de Bueu cambiou de ría, foise para de Vigo para as instalacións de Chapela. Clasificacións da única regata da fin de semana na Liga A. Triunfo de Chapela por diante de Tirán. Destacan o cuarto posto de Bueu e o sétimo de Mugardos. Na xeral, Chapela lidera con 9 puntos de colchón. Hai empate na segunda posición e na cuarta. Ata aquí esta edición de Soltando Estacha. Para semana máis. Ata a próxima.